Van a interpretar Duchess Tour. Ahí están allí. Está allí. No, está allí. Al final. Claro, vamos a decir a mí.
se abre. ¿Está filmando? Sí. Mira, mira. En directo desde Antena 3, si era importante este festival, eu dixen que era, se non o máis importante, dos máis importantes de Galicia. E un dos factores desta importancia é precisamente que se manteña estes 7 anos que teñen que traernos como mínimo 70 máis de riba. 7 anos son toda unha garantía de que o festival non morre e que ten máis vida que nunca. Eso, gracias á colaboración da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, da de Turismo, Xuventude e Deportes, da Diputación Provincial, do Axuntamento de Viveiro, do Axuntamento de Xove e da Cofradía de Pescadores de Celeiro. E iso tamén gracias a toda unha organización que hai aquí en Viveiro que fan posible que ano tras ano o mellor dos espectáculos folclóricos de Galicia se celebre aquí. Hoxe van a intervir por Panamá o Grupo Folclórico, Conxunto Folclórico da Contraloría Xeral de Panamá. Polonia, Ensamble Lanín. Por Sevilla, Grupo de Coros e Danzas de Dos Hermanas. Por Molina de Segura, Grupo de Coros y Danzas Virgen del Río. De Tenerife, Agrupación Folclórica Ateneri de Santa Cruz. Da Coruña, o Grupo de Danzas Eidos. E de Viveiro, o Grupo Vaguas da Terra, que é precisamente quen organiza esta mostra folclórica internacional. De Vaguas da Terra, ficáis haberá que decirlo para os que son forasteiros en Viveiro, se é que algún forasteiro hai. Vaguas da Terra naceu no ano fai 25 anos, en 1984 que naceu. Cumpleu todo un cuarto de siglo e celebrou con un importante espectáculo folclórico teatral co que acadou un importantísimo éxito. Durante estos 25 anos recopilaron danzas de toda a comarca, de todo Galicia e espallaron tamén por Galicia e polo estranxeiro. Participou en festivais nacionais e internacionais de Mediterráneo, Ronda, Campo de Gibraltar e en Francia, Argelia, Alemania, Grecia e Portugal. Hai que destacar tamén a súa laboura, o seu labor de promoción do folclore en canto ensino se refire. E 1000 nenos e uns 12 grupos infantís radicados na Mariña Lucense son o froito de 25 anos de traballar polo folclore. E desde 1979 Vaguas da Terra organiza este Festival Folclórico Internacional. Hoxe, 7º festival. Ben merece, pois, Vaguas para recibilos un aplauso.
vai a interpretar Vaguas da Terra é un conto na fiada. Vai anos, moitos anos, cando nos nosos montes aínda había ovellas para aproveitar alá, para facer a fía, había o que era medio fía, medio festa ou todo festa e un pouco de fía. Un conto na fiada naceu precisamente ali. Isto foi recollido na comarca de Cabana. Non había casa onde non houbera unha fiada ou non había grupo de casas onde non se xuntaran para facela. A danza comeza entrando os mozos na casa pedindo consentimento á vella para mocear, para parrafear coas rapazas. Estas recelan dos parrafeos do rapaz. A danza empeza moi lentiña, moi suave, para nunha segunda parte ser moi viva e airosa, simbolizando, cigáises, o proceso do achegamento da rapaza e o rapaz, e o remate, xa se sabe, lume na fiada.
chega agora o grupo Conxunto Folclórico da Contraloría General de Panamá, grupo creado no 1969 para contribuir á difusión do rico folclore panameño. Ten no seu haber numerosos premios tanto en Panamá como no estranxeiro e posee un amplio e vistoso vestuario do que hai que subliñar a pollera, unha prenda femenina da que os panameños están verdadeiramente orgullosos. Nesta primeira intervención van a bailar cumbia chorrerana e mejorana de Tonosí. A cumbia, original do distrito de La Chorrera, a unas 20 millas da capital daquela república, e la mejorana procede de Tonosí, provincia de Los Santos. Así pois, conjunto folclórico de la Contraloría General de Panamá. Es de máquina, ¿sabes? Es un plan angular de máquina que se lo ha adaptado y ahora sí cojo casi todo el escenario. A ver. Y ahora sí cojo. La diferencia es que cojo casi de popular, ¿entiendes? Ahí ya coge la esquina esta y la esquina esta. ¿Qué diferencia? Pasa que pierde un poquito de color, ¿sabes? Pero al acercar, Es que resulta que nos faltan los músicos de Panamá. Atención, por favor. Músicos del grupo de la Contraloría General de Panamá. Vemos los sombreiros allí arriba. ¿Se les puede facilitar un paso, por favor, por esa zona? yo te lo compré porque yo tengo muchos partidos de tenis y eso, club que estoy metido. Es la única forma de poder sacar un partido de dobles a este, ¿sabes? Parece que no nos quedamos solos aquí dentro. Oye, pues de maravilla, ¿eh? De maravilla, tío. ¿Qué vale la pena? Mira, a pesar de todo, a pesar de todo. Solucionado un pequeno problema de instrumentos guardados, de buscarlos no local, etc. Está xa o Conxunto Folclórico da Contraloría General de Panamá. Muy lejos, muy lejos. No, claro, es que lo que hago ahora es que si no, no puedes sacar todo el mundo, ¿sabes?
1976 de unha colla de amigos levando o seu folclore por todos os rincóns da xeografía do Estado. O grupo está formado por rondalla, coro, corpo de baile, cun total de 45 componentes. Entre os seus bailes máis importantes están o Cacarrachá de Molina, malagueña de la tía José Zárate, malagueña jabonera. Nesta primeira parte van precisamente a ofrecernos a Jota de Zárate e a malagueña jabonera. En primeiro lugar, Jota de Zárate, unha jota que procede do campo de Molina. Xeralmente bailaban a mozos e mozas despois da recollida da améndoa. Vai agora a malagueña jabonera. Procede dun pobo cerca de Molina chamado Ceutí. Recolleron a dunha señora de 90 anos, polo que teñenlle un gran cariño, unha gran estima. É un baile lento, de vistosidade, de pasos moi graciosos.
Casteneri de Santa Cruz de Tenerife, composto por 40 persoas e é de recente creación, si ben está formado por persoas que xa perteneceron a outros grupos con anterioridade. As súas cancións acompañan con instrumentos tales como bandurria, laúde, guitarra, temple, pandereta, bombo. Dispoñen de 3 solistas e corpo de baile facendo de coro os solistas e tocadores. Van a interpretar en esta primeira parte folías, seguidillas e saltonas. É a folía a principal danza que identifica sobre todo o folclore canario. É, dicen eles, o sentir do seu povo.
dedicado especialmente ao estudo do folclore e a súa difusión, o seu espallamento por todo Galicia. Ten importantes premios en Galicia, nacionais e en xiras en todo o continente americano e europeo, sempre con gran éxito. Dispón de un variado vestuario de todas as comarcas da provincia da Coruña. Vai interpretar nesta primeira comparecencia na Mostra Internacional unha xota que foi, en principio, variación da aragonesa adaptada ás características de Galicia, generalizada xa como canto, danza ou tocata, e constituindo tanto a música como baile unha nota leda viva en todas as nosas festas populares. Grupo de coros de danzas Eidos.
Lanín de Polonia. É un grupo de estudiantes da Facultade de Agricultura de Poznan, Polonia, fundado en 1974. Son un bando de estudantes que participan no folclore en tanto fan os seus estudios deixando logo. Xa fixeron xiras por Grecia, Turquía, Alemania, Italia, Francia. Nesta primeira parte van a bailar un baile polonés, un conxunto de bailes nacionais de séculos pasados, que en principio eran uns bailes moi elegantes que se bailaban en salóns e logo incorporáronse ao folclore popular. E tamén unha mazurca, unha danza de Varsovia considerada tamén dentro dos bailes nacionais, e que é un baile, esta mazurca, con moito ritmo. Más o menos allí puedo... Llevo 4 años seguidos trayendo a los primos. Y oferta de compra...
folclore do século XVIII en Sevilla. Ten dúas partes, un minueto e logo un alegreto que chega a alcanzar o ritmo de sevillanas. E para rematar esta primeira parte, sevillanas boleras, as tres últimas das 7 que realmente compoñen este corpo de sevillanas de baile. Deben o seu nome á Escola Bolera, que as elaborou no século XVIII.
vai a bailar a danza do Fracumbe, Cuenecue ou dos Negros Mozales. Pertenece á rexión de Azduero, que comprende as provincias de Herrera e Los Santos. Esta danza era propia do Martes do Antroido, bailada por individuos racialmente negros ou mulatos ou zambos.
Aguas da Terra. É habitual xa que en cada seu festival teña unha danza estrenada. Esta vai se estrenar agora, é a Fota do Foxado. Procede da provincia da Coruña, outros grupos xa interpretan, pero Aguas da Terra fixo a súa propia creación. E fica iso comezo dunha línea nova, porque Aguas da Terra se caracteriza por algo e pola dinamicidade, polo dinamismo das súas danzas, pola forza dos seus bailes. Este é un baile diferente, lento, armonioso, velei que pois este estreno da Fota do Foxado.
dúas interpretacións, malagueña de Amanilla, que dun pobo da provincia de Murcia. O máis importante é que esta malagueña ten 6 estrofas, todas elas diferentes, ninguna igual. E logo a Jota de Ceutí, do pobo de Ceutí, recollido da mesma señora que mencionamos antes, unha señora de 90 anos que se lembraba desta Jota, e é que o grupo di a que lle ten o máis cariño. Así pois, despedida do grupo Virgen del Río de Molina de Segura, Murcia.
Isa. É a danza máis lena, máis alegre das Canarias. É a máis representativa tamén do estado anímico do canario cando está alegre. É representativa tamén das 7 islas. Danzalera con coplas populares, o igual que tamén foron as da primeira parte. Así pois unha Isa para despedir o grupo Ateneri de Tenerife.
estilo lírico que era bailado en los colores polares.
veces se nota más. Seguramente fue allí en la mesa o algo. ¿Tú te marchas ahora? Si me viene a buscar el grupo de Canarias, sí, porque tenemos que ir a ellos van a Santiago de la Coruña. Tenemos una tirada. Ahora mismo. Ahora mismo. Cuando ellos me vengan a buscar, ¿Qué te pasa esto? Te digo, ya. A lo mejor es un, qué sé yo, que el cable o que sí, que ese partido lo han cortado o algo. Bueno, no digo nada. Qué pena, oye. porque son unos colores bonitos. Sí, sí, no, claro. ¿Cómo lo va a tener tú, Lola? ¿A la tele? Bravo. Qué bonito. Algo ha pasado, déjalo. Aquí no fue, aquí no fue. Gracias de todas maneras. Vais a despedir agora o grupo Dos Hermanas, grupo de danza Dos Hermanas de Sevilla. E van a ofrecer en primer lugar os Tanguillos de Cádiz, que é un baile de origen sudamericano representativo máximo dos carnavales do Entroido desta cidade. Logo, bulerías, e para rematar sevillanas populares, o baile máis popular e coñecido de Andalucía e con origen das seguidillas manchegas. E depois, Tanguillos de Cádiz, bulerías e sevillanas populares polo grupo de danza de Dos Hermanas Sevilla. Marina, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Por qué no hay luz aquí? ¿Por qué no hay luz? De allí, que no había luz, y estuve mirando. Y que, no, es que el cable no se ve. Se ve hacia el cable, pero hacia el palo. Pero si te quieres ver, no. Atención, por favor, hai un neno perdido na plaza que o reclama a súa familia. Chámase José Manuel López Dovale. José Manuel López Dovale.
que o debe a churrería que está na carretera. José Manuel López Dovale ten un pantalón vaquero e un jersey verde. Gracias. Ya.
cielo nos encontramos. La romería de mi Virgen de Valle, la romería, la de Manzanero, la Andalucía. Resulta que los menos das primeiras filas dedicaronse a tirar flores ao escenario e isto pode ocasionar un grave accidente para quen baila e pode resbalar nas flores. Por lo tanto, por favor, que non faigan eso e sobre todo, se é posible tamén, que os nenos se retiren, que non se apoyen no escenario. Ben, e agora ven o grupo de Panamá, o conxunto folclórico da Contraloría Xeral de Panamá con bailes santeños. Son os máis coñecidos e admirados tanto en Panamá como no exterior. Esta región presentan precisamente un fragmento da cumbia Viva Panamá, como la mejorana de la cumbia atravesada. Finalizan con música denominada murga, que é a que acostumbra a interpretar nas celebracións do Antonio. Así pois despedir do grupo de Panamá. ¿Tú sabes por ahí? ¿Sabes por ahí? ¿Tú sabes por ahí con cuidado? Bueno, es que yo no sé si podrás conmigo, no sé si podrás conmigo. ¿Tú andas por ahí con cuidado? Yo no deja que lo hacemos después.
rematar xa. Entregamos este ao remate e permanece nos seus asentos porque será unha entrega de agasallo de lembranzas a todos os grupos participantes. Así pois, agora vai actuar Mágoas da Terra coa Jota do Picato. É unha jota da comarca do Cedreiro, nesta provincia das montañas máis altas desta provincia de Lugo, recopilada fai tempo por Mágoas da Terra, que simboliza os bailes que antes se facían con gallo de matanza. A matanza era moito máis unha simple ceremonia ou algo para acadar o consumo de carne de todo o ano. Era tamén unha festa folclórica e racial. Aquí unha parexa, os ambos, os donos da casa, comenzaron o baile e invitaban a todos os demais a bailar. Veréis depois esta foto do Picato. Yo viví 8 años en No, yo de nacimiento de Marruecos. Moro. Pues ahí yo fui y Pablo Picato. La hecho a lo mejor se cortó el cable. Era un cable muy finito de cobre. Un cable finito, Y se quedan en Vivero hoy. Se quedan en Vivero. No, que va. Ellos van, yo he dejado el coche, en Villalba. Y en Villalba ellos, yo me bajo, cojo el coche y sigo por La Coruña. Y ellos siguen por Santiago. ¿Un pasenero? No digo pasenero. Después ellos van dentro de 3 días, yo me voy el 25. Ellos van dentro de 2 días. Están en Santiago.
los grupos que participaron que votarán a subir ao escenario. Pregamos que suban ao escenario don César Aja, alcalde de Viveiro, don Alfredo Sánchez Carro e don Jesús González, diputados provinciais, don Tomás Fernández Martín, director xeral de Medios de Comunicación Social da Xunta de Galicia, don Francisco Centeno, delegado provincial de Educación, e don Adolfo de Abel Videla, delegado provincial de Cultura. Vais a proceder á entrega de lembranzas, de recordos desta mostra a todos os grupos e, atención, grupos que vamos a proceder a llamando a un par de representantes de cada uno de los grupos. Mari Carmen López Gómez, directora de esta mostra folclórica internacional. Imos chamar en primeiro lugar os grupos de fora da nación, logo os do resto da nación e finalmente a Galicia. Así pois, Panamá, conjunto folclórico de la Contraloría General de la República de Panamá. Atención, representantes del conjunto folclórico de la Contraloría General de la República de Panamá. ¿verdad? Atención, Polonia, Grupo Ensamblani de la Universidad de la Facultad de Agricultura de Poznan, Polonia.